intentando que nos diga a verdade. Recoñeza que mentiu diante desta Cámara. Recoñeza que mentiu diante desta Cámara. E falando de contratos, señor presidente, vai-nos entregar a Alternativa Galega de Esquerda os contratos suscritos presuntamente con esa trama empresarial que vostede tamén coñece, que pertencían a Marcial Dorado. Porque, mire, isto que lle entregou a esta voceira, isto é unha vergonza. Vostede, que é licenciado de Dereito, sabe que isto non vale para nada. Sabe que isto é unha burla, entre outras, porque nós o que lle pedimos son contratos, señor presidente. Aquí pon relación de pagos nunha folliña de Word que ni siquiera, non sei, de xeito trapalleiro, ninguén se atreve a presentar nunha pequena administración pública. Queremos contratos e certificados por alguna persoa funcionaria desta casa, da Casa da Xunta de Galicia, señor presidente. Non queremos isto. Queremos que alguén nos diga que vostede o que nos entregue os contratos son certos e non esta trapallada que lle acaba de entregar a Alternativa Galega de Esquerda. Vamos a ser quen, señor presidente, ter os contratos que vostede di ou que agocha nunha gaveta e que di que, eso sí, que non suscribiu nunca vostede dende a Consellería de Sanidade. E, señor presidente, volvo a contestar. Coñecía a que se dedicaba o seu amigo testaferro de Marcial Dorado, Manolo Cruz, que se dedicaba ao narcotráfico e era un conseguidor para o Partido Popular, nun termo moi fino, e para unha trama presunta de financiación ilegal do Partido Popular, ou tampouco vostede me vai a contestar neste ente. Sí, o diga hasta silencio, por favor. o dimos os juzgados, no, o maior interés da Junta produce nesas etapas nas que o presidente da Xunta, que non é digno del tal, vai-me contestar, e sobre todo, nos vai a entregar os contratos, ou vai a ser unha nova relación de pagos. E diante desa convocatoria, dos sectarios e das reservas, non queremos políticos, queremos funcionarios que certifiquen que o que digo